Queremos facer unha benvida democrática. Unha obra de arte. Un bautizo polo civil. ¡Polo civil! Toca yo nave, bota a fuxir. Nesta coroámonos. Vaise esa cuncha. Poñemos bandeiras. Bandeiras republicanas e galegas. Este home non ten vergonza ninguna. Desteímos todos ao caldeiro, así non xa veredes. Estaría che ben, por anticatólico e corrupto. A que carallo ven iso agora? Bendiches moi inimigo, Xudas, traidor. Isto foi unha traizón en toda regra. Ya sabía eu que vostede non me ia fallar, eh? Non vou permitir que o meu neto teña como padriño un botafumeiro. ¡Herexe! Non penses que vas a ir coa túa! Non lle entendo, travesti! Verre máis! Desteímos de gaitiñas para o inferno. Voy a permitir que ese satanás aise coa súa. A culpa é túa, por algallante e instigador. Ai non, pobriño, iso tampouco, non. Non vou ser eu quen apostate, vai ser don Crisanto. Don Crisanto? Non, don Crisanto, rañar non, rañar non. Apostatá, apostatá. E veña, recollede todo ben, que despois reclamades en razón. Nen agarrar podo teño as mans estirecidas, Maite. É que aínda estamos no inverno, Maite. Pois sí, ata o 21 de marzo. Pois podías poñer a calefacción, aunque pagase ela. A calefacción está posta a tope, Puri. Vedes como sempre reclamades en razón. Ai... Aquí vai moito frío do noso señor, Maite. Pois está posta a tope. Ven, Elsa, ven e comproba, ven. Ven e comproba ti mesma, Elsa, ven, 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 anda, ven. Tanto ten, muller, que non chego ao rosario. Se a puxeches, pero non funciona, é como se non a puxeras. Aquí o tes. Pois púxena, púxena e púxena ao máximo. Miña pobre, as hormonas van a acabar con ela. Josito. Eu non fixi nada, Seixo que seixo, eu non fun. Josito, Delmiro estános matando de frío. Dillo que mañe calefacción, oiches. Meu vello, menos mal que se librou de ser o teu xenro. Elsa, queres que te mando o río? Lávala aquela cousa. Prefiro ir ao rosario. Pois ala. Nai do bo consello, nai do creador, nai do salvador, virxe prudentísima, virxe laudable, virxe poderosa, virxe clemente, virxe fiel, espello de xustiza, sede de sabedoría. Pero será posible. Jesús. O frío conxela os dedos, os osos, a mente. O frío pode paralizarnos ata o punto de non deixarnos pensar con claridade. Ou todo o contrario. O frío pode facernos pensar demais. E pensar demais, tratándose de Santo Antonio de Louredo, nunca foi unha grande idea. Mira para aquí. Para isto lle pagamos as clases a Maite, para enfermar.
As clases son gratis, é que as paga o concello. E o concello pagas cos nosos impostos, sin niño. Así que tanto monta, monta tanto. Isabel, como Fernando. ¡Jesús! Ay, del vino puido poñer unha estufa. Na igrexa tampouco se paraba, eh? Ai, non sei, como non me deixaches ir. Por que ia frío, sindiño, ou é que non escoitas? Pero podía poñer unha bufandiña, que a mí xa era pola tía Micaela, que sempre me quixo moito. Pois xa fun eu que te quero máis caela, ti rezas e desde aquí que lle chego a mesmo. ¡Puri! ¡Xesús María Xosé! Esbirraches nos chourizos. Cago na alma de Delmiro. Muller, xa hai un me das entrañas. Polos clavos de Cristo. Pois estes cobro, Xosé. Toma, levaos para casa. Eu non quero chourizos, ainda teño da matanza. Pois pensáralo antes de cuspirlles. Muller, foi un acto reflexo, iso non se pode controlar. E a túa lingua sindo tamén é un acto reflexo. Pero é que non o pensou, saíulle de dentro. Aí está, eu non che pago nada. Pois apunto chos na conta, Puri. Mira, se queres reclamar, fala con Delmiro que enfermei pola súa culpa. Ata logo, sindo. Pois eu intoxicados non nos vendo, oiches? E ti, como che teño que dicir que esteas calado? Eu vou a rezar a tía Micaela. Isto non canta, está morto de tos. Pon sentón o carallo. O mellor hai que darlle un poquinho máis de tempo para que suba a temperatura. Como non esperemos o Bran. Está escarallada a instalación toda. Habería que poñer outra nova, pero non creo eu que Delmiro vai a gastar 10.000 euros. Tanto? Daí para arriba, así que vaite esquecendo. Ai, e ainda estamos en febreiro. Sempre podes dar cursos de como actuar en caso de conxelación. Sí, como non sexan cursos prácticos. Uy. O primeiro que hai que facer é fregarse. Porque fregarse é o millor contra o frío. Miña, tú, sácateme de aí, eh? Veña, muller, que o neno seguro que me agradece. Que te saquete diante. Unha patada, deme unha patada. Pois eu vou a lavazada. O neno estúpido, deme unha patadinha. Sí, pois eu non senten nada. Sí, sí, mira, mira. Ah, aí foi outra. A ver. Pois sí, a mí tamén, eh? Sí. Ai, sí, sí, sí. Ou non? Ai, xa non sei. Aquí está. E que? Como vai todo por Tavira? Mandoume vir para que lle conte chismes da vila. Non é por iso. É que últimamente vexo a Froilán un pouquinho máis nervioso do habitual. E Felipe... Portáronse mal? Dixeronlle algo? Porque mire que os teño avisados. A primeira queixa que me chegue deles... Non, non, todo o contrario. Pórtanse moi ben. Os dous. Seguro? Segurísimo. Pero, como lle decía, vexos algo máis preocupados do habitual. Pasou algo máis? Algo máis de que o pai nos abandonase levando todos os cartos que tiñamos. Sí, algo máis. Os gastos non paran, don Horacio. Os cartos non me chegan, e os nenos nótano. Con limpa de igrexa de Tapeirán. Xa sei que non é moito que gañe. Que conste que agradezo lle na alma ese traballo. Pero non chega para moito, non? Vera, non teña pensado decir yo, porque ainda non é seguro de todo, pero tal vez acollan a fábrica de materias de construcción de Buña. Eu xa fun preguntar ali. Xa, pero nunca está de máis ir un pouco recomendado. Goracio. E hai que intentar de novo de pedir unha bolsa de estudos para os nenos. Eu atrapállome con tanto papel e tanto número. Pois buscaremos alguén que non se atrapalle. E mentes tanto sabe que pode contar coa parroquia para todo o que precise, Conchita. Para todo. Moitísimas grazas, don Horacio. Nada, non hai por que dalas. O importante é que vostede estea forte. Iso é fundamental, de acordo? Eu non sei como lle vou agradecer todo o que está facendo por min. Por vostede e por os nenos, por os seus fillos, tamén. Deus hallo ter en conta, don Horacio. Don Horacio. Veña. Conchita.
chí, nin aerobí, nin sinaxe de mantemento, nin pintura, porque claro, o lío queda duro, nin labor... Ningún can, ningún can, Maite, non temos cartos para calefacción, está claro? Pois con este frío non se poden dar as clases, Delmiro. Veña, muller, veña, que dentro de nada estamos na primavera. Pois é como a do ano pasado quedamos tesos, carallo. O cambio climático é o que ten, alcalde. Josito vai replantar a cabeza. Que saibas que a xente non vai quedar caladiña, con isto da calefacción. Non, claro que non. En agosto pedirán aire acondicionado. Non temos cartos. Fin da conversa. Pero, alcalde, mira para o Parlamento de Galicia. Aproveitaron a enerxía xeotérmica. Ah, fantástico. Ves, Maite, podes levar os vellos ao Parlamento e darlles ali clases de ganchillo. Se pos un autobús. Non é iso, home, non é iso. Nos, aquí no concello, tamén podíamos meter a xeotérmia para estar quentiños no inverno e fresco no verán. Josito, ti estás parvo todo o ano. Josito, e ti de onde sacaches esa idea? De internet. Ah. Que ben, en vez de traballar, perde o tempo no ordenador. Home, hai quen fai solitarios, alcalde. Que carallo, veña, vaite xa, Josito, espera. Poñer iso en marcha sería moi caro. Non, muller, non. Os radiadores hai que marcalos. Pero a xeotermia esa regalan aí fora, verdade? Home, a Xunta seguro que daba unha subvención, Ao ser unha enerxía limpa e innovadora. Estou farto de pedir esmolas. Claro que primeiro teríamos que ir ao Parlamento para preguntar como funciona eso, todo. Ai, o Parlamento del Miro. Ui, non estás emocionado? Estou que non me cabe unha palla polo cu. Pero sería en visita oficial, oficial. Como oficial? Mira, é que só de pensalo teño que ir ao baño. ¡Uí! Josito! Asemblea urxente. Irei de visita oficial ao Parlamento de Galicia. Ali onde reside a verdadeira forza do pobo, da democracia. Pero como é iso que dis que vas poñer? Xeotermia, Elsa, xeotermia. E iso non será tóxico. Non tanto como os microbios de Puri. Vai ser tóxico, non é tóxico. É unha enerxía que non contamina. Pero a ver, podo instalarla eu ou non? Bom, iso xa non lo dirán en Santiago, miñato. Pero a min co alcalde queres de paseo a nosa conta. Non acabaríamos antes poñendo unha estufa. Pero non escoitades. Seremos pioneiros na conservación do medio natural. O resto do país mirará con orgullo cara a Louredo. Santo Antonio de... En que consiste a xeotermia esa? Dalle, cosita. Pois, si, en xeral, para que nos entendamos todos, canta no verán e refría no inverno. Mira ti, que avance! Ti deronche a cabeza porque xa non tiñan melóns, non? Do revés, do revés. Do revés, do revés, puche, poñereu ti. A ver, compañeiros, eu irei ao Parlamento e traerei o permiso para a instalación. Bravo! E os que xa estamos malos, que? Isto é culpa do concello. E os chouritos babados son cousa túa. Demo de chourizos. Ya los meteron de chicoña. Que? Coa comida non se xoga, Pois se non mos paga Puri, págalos ti, Delmiro. Se non puxera la calefacción. Imos poñer xeotermia, Lidia. Xeotermia. Se hai cartos para esa mamá tachada, tamén hai para os meus chourizos. Pero que carallo fago eu cos chourizos? Home, podes facer un cocido. Ou podes levar llenos de regalos do Parlamento. Non sei que pensará a monxa de todo isto. Isto é xa outra trangallada das de Delmiro. Fales do que non sabes, indiño. Pero seguro que nos deixen ridículo, Santiago. Pois a enerxía esa ten boa pinta. Lidia! Que fago cos chourizos? Iria, se non lle dan a bolsa de estudos, a eses nenos non sei a quen lle van dar. Ah, claro, non pensará niso. Mira, en calquera caso temos que intentalo. Claro, hai que insistir, sí. Amelia. Iria, desculpa, seguimos esperando despois. Veña, ata logo, gracias. Amelia, Iria está intentando conseguir unha bolsa de estudos para Felipe Foilán, pero está difícil. Non me diga. Claro, os pais seguen estando casados e na administración consta que lle estou co premio da lotería, así que... Mala sorte. Sí. Amelia,
o que pasou antes. Eu non vin nada. Ben, señorota, na cara o que viu, eu diría que o malinterpretou. Teño moito traballo na cociña. Ah, María, non pasou nada, Conchita só estaba... agarrada a vostede. Eu non o vin. Só me estaba agradecendo os favores. Ai, os favores. Digo, os favores. A xuda que lle estamos dando. Agradecida sempre foi moito, sí. Ah, María, o de abrazarme só foi un xesto inocente. Mais nada, dígolle que non pasou nada. Pois se non pasou nada, eu non vin nada, pois non temos nada que falar. Pero, Amelia... que non quero saber máis. E a ti que máis te dará que dormir vai ao Parlamento? Que vaya, claro que sí, pero eu tamén quero ir. Pero ir de copas por Santiago adiante. Non, listo. A ver, iso tamén. Pero quero ver como vai o da xeotermia esa para colocala aquí. Ai, Sonny Croc, ti apareces no Parlamento con esas pintas. Elévante preso. Come, anda, come. Carallo, Lidia, está o demo de días. Non sei. Miña, tú estás de días. Cando as mola moita, to pobre desconfía. E ti de balde non pos nada. Ai non, e os callos? Os callos sí, os do fondo da pata. E o chourizo aquí sempre foi artigo de luxo. Eses non serán os que encheu puri de xas. Sinto estarme chamando porco. Non, iso non, eh. Eu teño que pensalo. Próbate primeiro. Eu non teño fame. Ah, carallo. Sinto, probas ti. Eu estou mal do corazón. Xo sei, e pensas que che ia dar algo malo? Veña, proba. Non, má canudo. Non xa con a fría, xeña. Xa está, que dan colesterol. Tranquila, logo bote unhas carreiras. Trae pa cá. Pois agora, comedes manises. Pero, Lidia... por monas. Estimo vos ben, que unha vez que pan chourizo... Un pouco de chourizo, don Crisanto. Iso nin se pregunta. O cocido non será demasiado forte para hacer tanta carne. Igual prefería coliflor. Non era o que lle preparaba a Conchita cando vivía aquí. Amelia, iso está completamente fora de lugar. Este non sabe o que é comer ben, Amelia. O cocido quente o corpo. Que estamos no inverno. É tanto. Eu xe, casi non poden rezar o rosario con tanto esbirro e tanta tose. Na iglesia morremos co frío. E non pensas facer nada. Home, xa que le podemos dar cocido na mesa. Eche unha risa. Pois se Delmiro vai por aí mendigando para quentar o concello, ti podías facer o mesmo. O bispado nunca aceptaría unha instalación de xeotermia nunha igrexa do século XVII. Pois no Vaticano teñen placas solares. E cuántas máis sendadas tamén? Non sobran os cartos. Me prefiro investirlos na xente da parroquia que está pasando necesidade. Pois eu así non podo dicir misa. Quedan os dedos tesos e non podo coller as sagradas formas. Un par de calefactores igual tampouco saían tan caros. Preguntaría a miñato. Pero só por preguntar. Oh... pois sí que está boa esta meña. Don Horacio, traille outra manta, porque esta noite halle facer falta. Moitas gracias, Amelia. Abríguese vostede tamén cando marche. Outra cousiña. Xa que Delmiro vai pedir esa calefacción tan rara no Parlamento, por que non o convence para que pida unha tamén para a igrexa? Delmiro? Os que mandan son dos seus. Xa, Amelia, de verdade imagino o alcalde negociando algo pro clero? A verdade é que non. Ainda é capaz de convencelos para que nos pechen a igrexa. Pois iso, ara, Amelia, ata mañá, Amelia, grazas. Ata mañá. Don Horacio. Sí. Tamén lle quería pedir disculpas por como lle falei polo de Conchita. Eu xa lle dicía que malinterpretara as cousas. É que lle fixo pasar tantas que xa non me fío dela. E vostede pensa que todo o mundo é bo? Non, moller, tampouco iso. Pero esta vez Conchita estaba pasando mal, de verdade. Aí viulle as orellas ao lobo, non? Ai, quere que lle axude a buscar o que estea buscando? Sí, vostede viu a carpeta que teño coas facturas? Está abaixo no escritorio. Estas contas son imposibles.
Pois ainda non contou o meu aumento. Que aumento? O meu. Levo 2 anos co soldo congelado. Pero que estás dicindo, Santiago? Subiche sub euros millas nada máis chegareo. Mire, a crise é igual para todos. Eu co de pagar o cruceiro ando sin un peso. Está ben, intentarei subirche o soldo, ainda que non sei como. Coa axuda de Deus, ame. Hola, boas tardes. Don Horacio, eu quería confesar, pode agora? Sí, claro, por supuesto, vaya para o confesionario, que xa vou. Non, non, dixo nada, aquí estamos moito máis quentiños. Só con cruzar a igrexa xa me caen os mocos. Eu deixos na intimidade. Abur. Ata logo. Saúde. Grazas. Ave María Purísima. Sen pecado concibida. Conte, Puria, cales son os seus pecados? Mire, don Horacio, eu non lle vou dicir ata onde me ten o alcalde, pero tenme mesmamente ata aí abaixo. A purificación non empezamos nada ben. A que vai a Santiago? A chupar do bote. Se promete, promete, pero despois cos cartos queda el. Pois sabe o que lle digo? Que eu tamén quero ir ao Parlamento a ver se enchufo o fillo. O día que o alcalde queira vir confesar... Espere sentado. O día que veña el estaría encantado de oírlle os pecados, así que non mos conte vostede. Teima ten con iso. Eu, teño teima eu. Ande... Siga, pero deixa del miro a un lado. Moi ben, deixo del miro. Ainda que Moncho non lle queda atrás, Vaille por aí cunhas ínfulas de primeira dama. Rayo de Pandorca. Aquí tes. Por chuletóns que encargaches. Mira que non levas osos para chupar, Os osos para Josito e a carne toda pro meu demiro. Ai, que faría o alcalde para merecer tanto? Vaime levar a Santiago, pareceche pouco. Ao Parlamento? E ti a que vas? Vou exercer despois en Sinde. Apúntamo, ata logo. Ata logo. Como me reventan a min os que van de superiores polo mundo. Cantos fumes baixaba eu. Pero don Horacio, ainda está de pé? Que eu xa dixen que non sabía xogar. Eu xa lle dixen que antes de mirallo da calefacción tiña que botar a partida. Me falta nun zoom. Pero a ver, a menos se lle corre ningunha que botar. Ten que ser máis ou menos que iso. Botella sota de copas. Lidia, os de fora. Dan tabaco. Ben xogado, Lidia. E vostede tamén, Patria. Miñato. E así por riba, en canto crees que poden sair un par de radiadores? Para o tamaño que ten a igrexa, xa terán que ser máis que un par. Botelle 10.000 euros. 10.000? Polo baixo. E despois queixo sei do que cobro, ben. Tócalle a vostede outra vez. E 800 máis de man de obra. Como dís? Non era fea para vos. E fágolle preso do amigo por ser do clero. As 40. Pero, alma de Deus, non teño outra causa que votar. Sindo. Perdón. Non lle berres ao señor cura. E a próxima vez pregúnteme, don Horacio, pregúnteme. Moncha, a min os osos gustan, pero algo de carne tamén comía. Non cuspas para arriba, Josito, que na túa casa andas a bocadillos. Deixa a muller un día, toma. Vale. Un santo, Moncha, casaches con un santo. Pero eso está queimado. Ves, outra vez cuspindo para arriba. Ai... Organizaxe a viaxe, como che dixen. Organicei. A que non sabes que nos vai ensinar a trangallada toda da xeotermia? Danielito. Que Danielito? O fillo de tía Lola. O parvo de Buña. Sí, a parvo será, pero xa quixeran moitos listos te lo chavo que ten el. É funcionario do Parlamento, eh? Un funcionario? Non atopaches a ninguén de máis rango que nos fixese de anfitrión. Como Danielito é daqui? Daqui non, é de Buña. Pero claro, mellor que sexa de Buña que de Tapeirán. O casa é estar dentro. Unha vez ali xa intentaremos que nos reciban os grandes. Podo cambiar. Veña. Hola, Mancha. Bo proveito. Grazas. Eu non quería molestar, pero viña a ver se me levades isto ao Parlamento. Un tapete de ganchillo.
Non, grazas, Elsa, non necesitamos algo conduto. Mira, este é para Touriño, este é para Quintana e este é para outro, para o que non manda. Ai, mamá, como te la cabeza al xiño. Pero, como íbamos dar un tapete aos tres, muller? Para que non teña celos. Nunca se sabe quen vai ser presidente o día de mañá. Don Horacio, quéntolle un pouco de leite, que ceou moi pouco, eh? Non, grazas, Amelia. Estas contas quitan xa fame a calquera. Eu faríalle un préstamo, pero desde que Ana tivo o neno, os cartos marchan rápido. E co que gaño. Xa, sei que debería pagarle mellor, Amelia. Ai, non, don Horacio, eu non lle dicía por iso, que eu estou ben, Si, sí, Amelia, sí. Vostede merece máis. Sabemos os dous. Pero ás veces con sabelo xa chega. Pois non, non chega. Porque está vostede, está Santi, está Conchita, a guarda da calefacción. Necesitamos máis cartos. Teño que atopar de onde sacaros. Mire, eu non é por meterme onde non me chaman, pero por que non lles pido ao seu tío que lle regalou a moto, eh? Non é boa idea. Xa se me ocorrerá algo. Veña, boas noites. Nos dé adeus, eh? Hola, que tal? Son don Horacio. Sí, o padre Casares. Verá, estamos organizando unha coleta. Xa, agora mesmo non pode. Sí, iso, necesitamos calefacción para a igrexa. Xa, agora sí, é mal momento. Non, por suposto, cada quen o que poida dar. Toda axuda será ben recibida, sí. Sí, estou tanto, claro, como non. A crise. Nada. Gracias. Hola, tío, ¿qué tal? Son Horacio. ¿Qué tal? Alégrame. Eu ben, sí, un pouco preocupado polas necesidades da parroquia. De feito, chamábate por iso. Sí, por se nos podías axudar. Sí, iso, un préstamo, sí. Xa. Sí, está difícil. Nada, pues non te preocupes. Gracias. Vale. Sí, xa falamos outro momento con calma. Veña, unha aperta moi forte, tío. Atrás, comunista, va de retro. Non pasarás por aquí. Eu estou no que é meu. No que é meu. Isto construíuse sobre os valores do povo. O meu povo. Non luxarás este templo coa túa presenza. Pero que templo, corvo do carallo, que templo, Isto é o Parlamento. O Parlamento. É o templo da liberdade. E da igualdade, e da fraternidade. Como se nota que vostede non viu moitos plenos, Que loubado sexa Deus. No, loubado sexa don Santiago Carrillo. E teña cuidado que non apareza un dos meus, porque vais a ver lo que é bo. Levade esta alma infiel fora deste recinto sagrado. Sacádemo da miña presenza. Que diría, home? Para quieto, sácame aí. Para quieto, home, que aquí mandamos meus. A ver se te enteras. Oi, que carallo. Bienaventurados os mansos e humildes de corazón. Porque este templo será seu. Volvo, volverai con maioría de votos ou con pactos de goberno, pero volverai. Corvo do carallo. Corvo, chupón, travesti, sotana negra.
¡Salías! ¡Salías! ¡Se de control! ¡Se sale de control! Lo siento. ¡Calarás! ¿Alguna pregunta máis? Elsa. Eu quería saber se o señor presidente vai facer algo para mellorar a calidade de vida dos animais domésticos. E que conste que eu non teño nin cans, nin gatos, nin galiñas, nin porcos, nin vacas. Ai, é un saúdo para Moncha, eh? Efectivamente, Elsa, eu teño a resposta que precisas. Efectivamente, este goberno vai adaptar unha serie de pistas forestais para que as ovellas de Elsa teñan acceso aos lugares de pasto. Porque nós, aquí, compañeiros e compañeiras, gobernamos para todos e para todas. Nunca estivamos tan ben como agora. Moitas gracias. ¿Alguna pregunta máis para a presidencia? Sí. Nos traemos unha. Dalle, Josito. Pero para min que non é o apropiado. Pero Josito, ti que faz con ese? A min que me contas, alcalde, ti saberás. Deixate de lerias, solta a consigna dunha vez. Todo o mundo ao suelo. Como? Será, se pode ser. E como mínimo en galego. A ver, facedo o favor. Pero que favor nin que farrapos de gaita, paspán. Con máis ansia. Cuidado, cuidado que os fascistas están deliberando. Por que non o deixamos estar? Dío máis forte, o revento xa cabeza agora mesmo. Veña, quitademos de diante, nazis. Cala ti, Abisinio. Non merece o uniforme que levas. Nin eu nin ninguén. Non ve como má cae. Alcalde, dille algo. Ninguén calará a miña voz pola forza. Vas ir directo a un consello de guerra. Vale. A ver, todo o mundo sale, todo o mundo sale, veña. Josito, cona. Me da ti dar un chista pistola nunha túmbola. ¡O chan, todo el mundo! ¡Todo el mundo, chan! Deixe iso, don Crisanto, que se vai mancar. Pero mirade, mirade para él. Esburricado perdido. Pero non ves que era unha broma, home. ¡Que entren os antidisturbios! ¡Que entren os antidisturbios! ¡Que entren os antidisturbios! Eu tiven un soño. Soñei cun país no que o xénero non é motivo de discriminación. Un país no que as mulleres aprendemos desde nenas que somos nós as que decidimos o noso futuro. Soñei cun país cunha muller de presidenta. E ese país é Galicia. E esa presidenta son eu. Grazas. Presidenta, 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 presidenta. Xa pensei que yo tiña que levar a cama. Vou con tempo de sobra, monchiña. Que? O traxe de estrea. O pelo de peruquería. Ata me puxeron a raya no ollo, que che parece? Moi bonito. Un pouco excesivo para limpar na casa. Que gracioso. A que non vou desentoar no parlamento? Non, porque non paso parlamento. Claro que vou de acompañante túa. De acompañante vai Josito, e dá grazas. Pero eu son a primeira dama. No meu corazón, monchiña. Pero esta é unha visita institucional. Claro, por iso merquei este traxe. Que non imos de excursión como pailáns. Pailanti, eu vou o mesmo.
Moncha, non tes autorización para entrar. Oh, que pasa? Que agora non se pode visitar o Parlamento? Oxe non, porque imos de visita institucional. Pois eu quedo de compras por Santiago. Eu xa lle dixen a todo mundo que ia e vou. Mañá te imos que é tarde. Si levo unha hora agardando. Que non podedes! Pois a Moncha ben que a leva. Te consorte con as mulleres dos políticos? É ela que pinta ali, Josito! Carallo, pasa aquí? A masa crítica, alcalde, que se convertiu en turba. Din que tamén queren ir ao carallo. O Parlamento! Velo que fixeches, Monchiña, velo que fixeches, A ti por que non nos mandaches a merda? Porque non fan caso, alcalde, non ves que non razón? Eu teño que ir en persoa para ver como vai a calefacción esa. Eu teño que ir para pedir un chollo para os meus fillos. Non será mellor que vai a ser Lourdes? A ver se vas ir ti, cos dentes na man. Calma, calma! Tranquilidade, miñas vacas! Non podedes ir, pois... Pois por que non hai sitio? Pode chamar un autobús? Aí hai sitio! Que autobús, home? Que autobús? Ti pensas que imos a luar ou que? Se non imos nós, non vai ninguén. Todos o Parlamento. A ver. Que levades desas bolsas? Todos o Parlamento. Laranxa ou mazá? Mazá. Aí está, bocadillo, refresco e froita. Moi ben, me dices. Leva as dúas últimas. Adiós. Vémonos agora. Vémonos. Para mí non deixaches. E ti tes comida da bondo aquí, sino. Pero eu tamén vou ao Parlamento, non? Con este frío, non, ó. Pero se é unha excursión a Santiago. É que nin que fose a fin do mundo. Se ainda fose para ver a catedral, pero o Parlamento... Ti ben que te apuntaches. Para controlar a Delmiro, sindo. Veña, que chei traer un recordo. Adeus. Que non sexa un botafumeiro, E fume xa boto eu. E non lle abras a ninguén, E lle abrir a quen me pete. Espera que chamen á porta. Teño que quedar aquí só, non? Pois vou facer o que me saia dos cornos. Diga. Sindo. Son eu. Deixei xa comida no forno. Sí. Non se choco a randar picando entre horas, Xa non pico, non? Pórtate ben, meu rixo. Tiño, adeus. Todos o Parlamento! O carallo 29. Todos o Parlamento! Todos o Parlamento! Todos o Parlamento! O Parlamento aceptou a visita dunha pequena representación do Concello. Pequena. Se lle aparecemos cun autobús, non nos abren a porta. Se Moncha vai, podemos ir os demais. Iso. Moncha. E Moncha o sacrificio que me pedides. Se vai ela, imos todos. Vale, moi ben. Aínda que me doia na alma... Moncha, quedas na casa. Dixo nada. Moncha, o pobo soberano. Eu son un servidor do pobo. Como primeira dama, achatas. Te estaba a suplicar que te mande cocan. Xa verás cando chegues a casa. Pero entón, quen lle vai dar agora os meus tapetes a aquela xente? Non te preocupes, Elsa. Que Delmiro se encarga. Como volvas con eles, trágalos. Chusma. Josito, ábreme a porta. Non vamos ningún. Che, os bocadillos non se recollen, Esta mona, esta. É lo que en conduce, alcalde. Perdemos agora, os bocadillos. Pois, dás o teu método de merenda. Podías teneros de tapa. Que esparvo de todo. Ten cuidado cos radares. A ti coa cabeciña. Alá. Ainda collían tres. E ven apertadiños catro. Sempre pensando en porcallada, Xesús, que muller.
aquí están las salas donde se reúnen las comisiones parlamentarias. O hemiciclo no podemos ser. No, agora non. Hai pleno. Pero somos nós, só. Podía facer unha excepción, Danielito? Oi, Leria, xa empezamos pedindo. Vale, vale, era unha idea. Josito facía lle moita ilusión. Bueno, os vides outro día. O Parlamento está sempre aberto a todos os cidadáns. Saben, Louredo, funden os alcaldes. Funden, vou te afundir eu a ti. Hola, señor subsecretario. Hola. Home, Delmiro, que sorpresa verte por aquí. Hola, que tal? Pois, xa ves, por aquí, collendo ideas. Que tal che vai por Louredo? Por Louredo. Ben, ben, moi ben. Como sempre, mirando polas necesidades do povo soberano. Xa se te veía futuro alá polos comenzos, eh? Cando corríamos os dous diante dos grises. Dos grises? Dos grises. Ah, sí, home, sí, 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 que o lembro, sí. Pero non sempre por diante, sempre por diante, eh? Pois nada, home, chama alguna vez a ver si quedamos para tomar unha copa. Un día destes. Veña. Pero, alcalde, como non me dixaches que coñecía o seu secretario? Pois porque non me lembraba dele. Pero non coincidiste no colexio, na mili, no partido. Ai, sería no partido. A cona sigo sen lembralo. Veña. Sí, sí. No sé, xa sei que a tío frío que vai á igrexa ben pouco che importa. Por favor, leva con iso todo o día. Si, vai ser mellor que descanso un pouco, eh? Claro, como é novo, das un par de chimpos e xa entras en calor. E os vellos que nos parta unha chispa. Creo que me vou a chegar a igrexa, veña, adeus. Pero aínda non rematou o café. Deixo ir, muller, deixo ir. A ver se se lle conxelan os osos a ele tamén e empeza a facer algo dunha vez. Pois se debe ter a paciencia ben xeitosa, eh? Alguén tiña que cantarlle as verdades. Ai, sí, pois a vostede tamén. Que parece mentira que estivese de cura tantos anos nesta parroquia. Mais cae desde logo. Pois entón debería saber mellor ca ninguén que as contas desta igrexa teñen máis buracos ca un cribo. Para tapar os buratos hai que moverse. Sí, que a vostede echo bien yo, ceo. Pois a casa non vos viñan traer. Pois don Horacio xa chamou a todas as portas, oíu? Incluso fui ao banco a pedir un crédito. Pero como non me avisou? Porque yo denegaron. Sen aval non lle dan nada. Ainda por riba ten que escoitalo a vostede. Vos a mí nunca me contades nada. E eu adiviño non son. Ai, señor, canta paciencia. Pois eu non sei por que don Horacio ten que pedir un crédito á conta da parroquia. Se o día de mañá marcha, co crédito quedamos nós. Non sabemos se é a conta da parroquia. Non, é a conta do Espírito Santo. Pero está segura de que o pediu? Contoume a lingoreteira de Araceli que tamén estaba no banco retirando a pensión da sogra. A ver, se pon calefacción na igrexa, ides vos cantar todos, non? Pois puido pensar nos radiadores antes de comprar a moto nova. Para iso sí que tivo cartos. Ora, dice don Horacio. Por que non tivo a culpa de quedarse en moto, eh? Nós non lle estamos botando a culpa a ninguén, eh? Está calado, signo. Ademais, o seguro deulle unha boa parte. Pois ben, rañecas que foi, que a moto que lle ofrecín pareceulle cara. Igual non era, pero había lle sair cara co tempo. Moito sabes ti de moto, Sindo. É porque falades agora disto. Que pasa? O cura fanlle falta cartos? Bon San Cristán estás ti feito. E logo non sabes que pediu un crédito para poñer a calefacción. É menos mal que non lle deron. Bo, a calefacción tiña que subvencionalo ao concello. E así xa non había problema. Iso é certo. Tiñamos que estar todos no Parlamento pedindolle cartos a Touriño. Non sei como me deixei comentar. Pois o bocadillo seu, chivo. Santo Antonio querido, isto é comido polo norte. O último que quero neste momento é ofendelo, pero non sei a que veo. Así que pediches un crédito. Sabía que ese cabal non me ia andar, pero tranquilo, xa pensarei en outra cosa. Eu sí que tiven que pensar cando ocupei o teu sitio. Toda canta porta chamaba, dicíame que non. Entón a cosa non cambiou moito. Pobo foi que sí, pero para peor. A xente antes facía por compartir todo o que tiña. Ese era para a igrexa máis, pero agora... Non se preocupe. Ainda que se xa con mantas por riba da cabeza, o frío non vai poder con nós.
por qué non vas a pedir ao Instituto de Sustentación do Clero? Igual che dan algo. Non, de ninguna maneira. Esas axudas son para sacerdotes que precisan máis, que están retirados, enfermos, sós. Entón voulle pedir eu. Retirado xa estou. Só como a quen di, tamén. Do Vicenzo, xa está choremicando outra vez. Isto pásame por querer axudar. Mira que lle dixen que viñese mexado da casa, pero... Son xos nervios, ó. A emoción de estar aquí. Eu nos primeiros días non daba saída do váter, oiches. Xa. Con que nota aprobaches ti a oposición? Edelmiro Ferreira, contigo non contaba hoxe aquí. Que tal? Ainda lles contaba os meus fillos es que facíamos de mozos cando corríamos diante dos grises, lembras? Ah, sí, sí, claro, lembro, como non vou lembrar. Carreira para arriba, carreira para baixo. Un tempo inesquecível, cando loitábamos todos por Galiza. Pero, en tempo teño para tomar un café, toca xuntanza. Da Comisión de Educación e Cultura, xa tiña que estar reunidos. A ver se vou un día por Louredo. Cando queiras, ali estaremos, tanto, eh. Alcalde, desta tampouco me falaches. Xoxito, non me lembro. Tampouco te acordas dela. Danilito, seguimos ou...? Normal. Tantos como corría diante dos grises, é imposible que te acordes de todos. Pero mira, en que ano foi? Porque ela é máis nova, non? Alcalde, fala, mo. Fálame, señor. Fálame, axúdame con isto. Xa non é o da calefacción, é Conchita... E Amelia, que merece moito máis polo que fai, e Santi, que aínda segue co do cruceiro. Axúdame ti, porque eu só non podo. Pero, alcalde, seguro que non coñeces a Touri. Se o coñecese, sabería, non? Coa memoria que tas tixas eu. Señor alcalde de Louredo, non me digas que te ascenderon. Aínda non, pero dame tempo. Por días. Eu son Josito Raña, a man dereita do alcalde. E non me diga máis, seguro que se coñecen de cando corrían diante dos grises. Coñecino na festa do cocido anormal. Moito mellor a festa do cocido. Iso sí que é unha carreira de fondo, carallo. A festa da empanada tampouco está mal. Mira, é o que nos falta en Louredo, unha festa gastronómica. Pois, montade, home, será por comidas. Pois sabe o que lle digo? Que pola súa predisposición a colaborar no crecemento cultural da nosa vila. A cona, Josito, ti queres afundir, meu? Esta xentiña. Alcalde, se lle volvemos a moncha cos tapetes, vai nos cavar unha sepultura e metros dentro. Ala, non te entreteño máis, eh? Ata logo, e avísademe cando faga de la festa, eh? Alcalde, pídame dicir a este que non se ensinase o hemiciclo, vou por el. Non. Imos ao da xeotermia xa, ou non vos ensino nada máis. Carallo, co de buña. Si, sí, hombre, non. Hola. Santiago, de onde sacaches isto? De miñato, costiña no taller. Pero xa verá, con un par de golpes fago que funcionen e acabouse o frío na igrexa. Espera, Santi, para. Mínimo investimento, don Horacio. É calor asegurado. Só gasta o que consome. Non sei, é que parecen un pouco antigos, non? Eu creo que poden ser perigosos. Non teña medo que temos a Deus da nosa parte. Si, sí, Santiago, pero prefiro que a xente siga morrendo de frío a que morran intoxicados no medio da misa. Eso facía por axudar. Eu agradezo o esforzo, pero tampouco podemos escatimar a seguridade, entendes? Sabe o que lle dixe no aumento? Si, sí, non te preocupes que non me esqueza. Pois iso é o que quero. Que os queda? Díxeche que chegue a pagar máis e farei, non so que estou botando contas. Va, seguro que ten mellores cosas nos que mete os cartos. Prometínche unha suba bucha dar. Pero non a vou coller. Sí, claro que sí, porque a mereces. Porque o digo usted. Santi, ti estás seguro do que estás dicindo? Non me faga pensalo, por favor. Sí. Boa, Sanibar, que tal?
Ah, porque teño que ir polo banco. Xa, pero si vos entera, vale. ¿Estás seguro? Hola, Horacio. Hola. Medio, ¿dónde vai? Nada, Lidia, debe estar o caer. Non presento. Eu quería falar con vosted. Xa sei por onde vas. Pero eu que quero escoitar é que asinache o préstamo. Vostede pensou ben no que fixo. Que pesadiño és. Eu son o banco e deucho préstamo por non oírte. Pero é a súa casa. A miña casa. Como se me quedasen tantos anos para vivir nela. Señor, non o tiñas en conta. Xa asinache o préstamo ou ainda estás meditando? É que... non sei, non me parece de todo claro que vostede arrisque a única posesión que ten. Como que a única posesión que teño? As miñas posesións tamén son esta parroquia, a igrexa, a xente. E ti, se eu quero axudar, non és quen para impedirmo. Eu só quero que se dé a conta dos riscos. Ui, que leria. E logo non pensas pagar os recibos? Xa me aclaro que sí, pero eu que sí. Pode pasar algo. O que pode pasar é que leves un boinazo. Esta media... seguro que se quedou na delide rexoubándonos aquí morrendo de fame. Entón, en resumo, a xeotermia aproveita a calor que procede do subsolo. Estamos. Josito, fixo unha pregunta, eh? Estamos. Sí, a calor que ven de abaixo. Aí está. Aquí temos un circuito pechado, con 18 pozos de 125 metros de profundidade. Cada un? Miña truncho vai cavar tan abaixo, xa xo digo eu. Posito, cala a ruta. Miremos. A instalación non é fácil, pero a natureza agradeceo. Nunha legislatura reducimos as emisións de CO2 en 1.300 toneladas. Ai, mamá. A punto de calo. Desde aquí controlamos as distintas seccións, os fluxos de auga, a temperatura. Temperatura constante, claro. Sí. É a mesma temperatura no verán que no inverno. E eu levo a mesma roupa todo o ano. Home, Danielito, eso moi higiénico non parece, non? Ben, hai que controlar as fluctuacións, E ter moitísimo cuidado coas pancas, Pois, que andou nas parcas. Pero quen cona che mandou tocar nada, Josito? Eu non fun, agarra, non fixen nada. Eu non fun. Fora, fora todo o mundo. Mira como corre, parece que vai a todos grises. Era listo, inútil, que son inútil. Cállate, tú me dejó. Se funde o Parlamento, mona. Como cando fundiche o barco. Pero ti que che pasa? Foi un accidente, alcalde, un accidente. Os nervios podan comigo e vivo sin vivir en min. A próxima vez corto che as mans. Home, polo menos coñecemos a Quintana, a Touriño e a Feijó. Enchoupados, pero coñecemos. E a ti parecíache que estaban contentos de vernos. Se ainda me deixase darlle os tapetes. Cala, cala, que foi a vergonza máis grande de toda a miña carreira política. Outras pasarías entre o culpeo. Para ver como lles pido eu algo agora aos da Xunta, despois do Cristo que montaxes. Alcalde, e a calefacción? A masa crítica está esperando resultados. Onde están os radiadores, comunista? Pero ti pensabas que ían dar radiadores no Parlamento? Sindo, ou cala se atendes, ou a próxima vez non ves, Nos fomos ver como funciona a xeotermia. E funciona ben? Funciona de carallo. Logo xa temos calefacción. Sen tempo non era, Pero como vai haber calefacción sindo non empecé a instalala? A ver, tranquilidade, miñas vacas. O plan xa está aprobado. Vedes, desconfiados, Sempre pensando mal do noso alcalde. Grazas, Maite. Ainda que todo depende das eleccións, As eleccións poden demoralo todo. E iso que significa? Pois que iso da xeotermia ainda non vai para agora.
Xa sabía eu que vos los dous sos en Santiago non ia de solucionar nada. A ti de que parte estás? De verdade queres que che conteste? Xa vos lo dixen. Estes foron a Santiago de paseo a nosa conta. A ver, no Parlamento deronos todo tipo de facilidades. Vos falastes con Danielito de Buña? E iso que importará, sí? Pois sí, falamos con Danielito, sí. Me falas, ó, 14 pagas, posto fixo. Cuidaxe se preguntar como fixo, Josino. Está caladinha, Elsa, fai favor. Pero a ver, empezo a instalar a calefacción ou non? Que todo depende das eleccións, miñato. Pois non entendo que nos importa nos iso, Delmiro. Pois importa, Maite, importa. Porque se gañan os mesmos, pode haber unha reestructuración do goberno e teríamos que empezar co proceso de novo. O Parlamento, sen min, non volves. E se gañan os outros? Se gañan os outros sería peor, porque como non son dos nosos... Non serán dos teus. Como non son dos nosos, poderían nos quitar a subvención. Entón imos quedarse na calefacción pola tua culpa. E que esperabas? Que non é pola miña culpa! Delmiro, dimite! Fala, carallo, máis turba. Que che dean, Delmiro, és un inútil. Menos mal que na igrexa imos estar máis quentiños. Que vergonza, ter que facernos católicos para non morrer co frío. Déixate de xeotermias e de nabos e pide un crédito para a calefacción como fixo o señor cura. Pero se te dixaches que non querías que don Horacio pidise préstamos. Sindo, atendo os pés, non vais tropezar. Ai, cuidado, Sindo. Josito, deixase os meus tapetes ao señor presidente. Máis ou menos, Alciña, máis ou menos. Iria sigue insistindo coa bolsa de estudos pros nenos. Díalle as grazas da miña parte. Vaya. Chamaron a da fábrica de Buña? Non, aínda non. Esperemos que haxe sorte. De momento, toma, colla isto. Que me dá? Sei que non é moito, pero... Ai, no Horacio, non podo collerlle sí, cartos. Por suposto que pode, e pros seus fillos, collao. Pero... Ajude tanto. Eu... Moitas grazas. Conchita, os malos tempos non duran sempre. Isto tamén pasará. Oxalá, don Horacio. Oxalá. Polo amor de Deus. A natureza humana é unha potencia inxente e imprevisible, capaz de realizar as xestas máis nobles, pero tamén de dar pasos máis que cuestionables. Mira que don Horacio dixo que isto era perigoso. Pero como é para quentar as vellas, é mala herba nunca morre, pois xa está. Miñato, dixenche que aquí non querías a trangallada, e así que fora, veña. Pero, Maitiña, é para darche calor, muller. Xa verás como cheque en túa cara en canto te colla. Veña fora! Salinte de aquí! E ti, pásame! Carallo, para xor mono. Pásame, fora! Que xa está ben, oh, xa está ben. Certo que cando a necesidade aperta, cada un escapa do frío como pode. Chamémoslle, simplemente, instinto de supervivencia. Estás aquí, Iscariote. É certo iso que din que está saindo coa mestra? Pois se a mestra busca mozo, eu estou libre. Ti vai te lavar, Sonny Crockett. Pero que demo está pasando aquí? Iria se enfadou con Maite porque andaba comudo polos palleiros. Tranquiliño, é don Crisanto que lle vou buscar a pastilla. Tranquiliño. Esta charanga vai ser lembrada por moito tempo. Esta vila está chea de herexes. Esta matámolo de vez, curicidio. A miña tensión non é cousa túa. Metiche. Mano. Ai, daquela é certo que a mestra anda en tratos co mudo. Todo un partidazo. Pero a hora da verdade... Xa é correndo detrás do cura. Quero dicir que fa unha parella fenomenal. Como dís, Amelia? Nada, non dixo nada. Onde van esas pastillas? Se o vello morra, alcaldimos dereitiños á cadea. Para min que desta vez o alcalde pasouse de voltas, A verdade é que o mudo non perde o tempo. Ten unhas mans.
A mi paño somos pelos de punta. Talmente unha telenovela. Volvo a ver outro suposto cura mayonela ata desfacer a boina, mirado como os digo. Agora o fiscal pode alegar a leivosía. Ti e máis eu temos un tema pendente, non? Digo, chiqui, aquí, es que non paro, me paro quieto. Hello, o que lles pasou? Calquera cousa tratándose desas luras. Ai, mamá, isto matámolo, alcalde.